Kiko, Víctor e Antón por estar na nosa mesa de actualidade. Tedes todos os recados feitos para mañá? Sabes que día mañá, non? Pois é un día sinalado, logo todo listo. Mira, Víctor, que ven. Por favor, que vergonza, para que tarde en prisa non se nos mal, Ya está. Eu teño avión privado, o sea, aparcado. Non estamos falando de sábado en Troido, mañá celébrase o Día dos Namorados. Se alguén non ten agasallo, pois que non se preocupe. David, hoxe temos que resolver todas as dúbidas. Mira que rosas, que maravilla. Pois sí, graciñas, Juan, efectivamente parece que esta tarde vai de salvar a vida, pois eu tamén vou salvar aprendendo a facer un bo ramo de flores, porque eu creo que sigue sendo o agasallo estrela do Día dos Namorados, non? Tal cual acabas de decir, sobre todo os do último minuto. Eso de, non sabes, non me acordo, pero algo hai que poñer para acertar. Non sei o momento que comprar, bueno, de feito, agradecervos a Miriam, Pablo, que viñerades hoxe, que imagino que estades a tope, traballando estes días e arreglando o de última hora que non lles acordou antes. Hoxe vamos a aprender a facer un ramo porque o bonito é facelo cas propias mans, que creo que é unha parte do amor. O pase que eu estou un pouco queimado porque el trouxeron uns guantes. E non, é XL, non sei XL de onde. Eu xa estou en desventaxa con isto, pero encántame porque trouxeron cosas para facer o ramo e eucalipto, Miriam. Eucalipto, sí. Eucalipto. Bueno, cheira ben. Dá moi bo olor. E metemoslle un koala polo medio, que xa é así como achuchable, e sustituímoslo polo... É abundante, o sea que é fácil. É fácil. Bueno, pois, imos aprender. O que pasa é que estou vendo que hai aquí como 3 postos que podrías, pero claro, non vou competir contra vos os dous que sodes profesionales. Estou pensando que vos parece se chamamos a Juan e a Raquel e que se poñan comigo e vemos a ver cal dos tres a facer o mellor ramo? Non sei como vedes. Pues estamos totalmente de acordo, vamos. Con guantes ganan el seguro. Vale, bueno, vou a buscalos, vemos a anuncia, a volta, poñemos a facer este ramo de flores para o Día dos Namorados. Ala, preparados para a hora do amor? Como? Pero que maravilla de uvas nos trouxeron, Home, por favor, non estamos... A min queda un pouco grande, pero... Regálame ese cacho, espera que cho corto, que se sobre poño no Facemos aí meu. un remendo. Bueno, vos de los expertos, Pablo Miro, por onde deberíamos empezar para facer o noso ramo de namorados perfecto? Pois escolleríamos a flor, que a temos ali naquel lado. Temos que ir por ali. Flor fresca, para facer o ramiño. Temos rosas. Que lástima, para ti non quedaron, Raquel. Eu xa estou vendo, xa. Para ti non quedaron. Non son moi de rosa, pero a ver. Tamén. Bueno, que claro, é case todo que hai rosiñas. Iso que son? Rosas de pitiminí. Eu non teño ni idea de flores, pero estos non son Aquí hai caros. tulipáns. Tal cual. Ricardo subía os namorados, sí. Oye, hoxe en día a xente está cambiando moito a tendencia. Existe todavía o clásico que quere ir a rosa roja como David, sabes? Pero que hoxe en día poñer un cardo é dicir moito... Ora hai poliamor, ora hai moito de todo para Pero meterlle no... regalarlle un cardo a namorada igual o malinterpreta, Bueno, sabes? porque non hai beleza que non hai flor que compite en beleza contigo, Raquel. Este enche ben, a paniculata enche ben. Sí, esta sempre Este é paniculata. Este é paniculata. Tal cual. Como sabes, eres un romántico, Juan. Eu había moito Vou coller tempo. isto copica, non? Sí, bueno, podes collelo sin medo. A idea, ao Podes final... collelo sin medo hasta que te pique. Hasta que te pica. No, é porque ten máis? guantes. Con guantes non hai Con convite. uvas non pica, vale. Bueno, Estamos aquí enredando. No, ese xa está feito, non vale. Bueno, colledádelo vos. Collemos verde. Bueno. a idea para que vos podades para que vos podades organizar un poquinho é elexir primeiro unha flor principal, que podría ser pois a rosa, o cardo, unha rosa vermella, laranxa. Eu collín tulipáns, que me gustan. Unha rosa, valga a redundancia, os tulipáns, e logo sobre esa e vamos engadindo logo os extras. Entonces eu diría primeiro elexir algo principal, porque vexo aí a Ainda seguimos collendo cousas. Como rebetes cousas. Veña, pois imos empezar.
Estos son bonitas, que flor é esta? Esa é rosa, rosas de cor laranxa e rosa tamén un poquinho máis pequena. É que eu non lle quero poñer rosa. Non queres? Non, porque a rosa sei que é un clásico de San Valentín, pero non dá tamén un pouco de sensación de pouco esforzo? Quero dicir, xa chegamos a este os punto... clásicos sempre son bonitos. Ti crees? Non sei, a min ilusioname máis outro tipo de ramos. Parece que o pensaron máis, non? Que fixeron algo distinto, que non foron o feito. Nos estamos totalmente de acordo contigo. Que ocorre? Que hai moitísima xente de última hora. E os de última hora non son para hoxe, son mañán a partir das 6 da tarde. E esos levan rosa roja porque normalmente é o que suele haber. Entonces, un poquinho Ves como sabía eu que eses eran os de última hora? Pois a min que me gustan as rosas. Ainda que non sexa de última hora. Rosas vermellas? En xeral, porque unha pregunta que teño para vos dos, que sodes verdes. Normalmente parece que históricamente sempre se regala máis as flores ás mulleres. Hoxe en día que non, é dicir, eu diría que é un regalo genérico. Sí, hai de todo. Hoxe en día hai de todo. A verdade é que os homes tamén se van animando. E que eu recoñezo que a min gustame moito que me regalen flores. Sí. Eu recoñezo que cando me teño así un ramo... Eu recoñezo que non vai levar tempo facer este traballo, entón, mentres imos a ir á rúa, pois, non sei se os galegos somos moito ou non de celebrar o Día dos Namorados e que facemos para celebralo. E mentres seguimos traballando. Veña, non para. Damos un cambiazo e collemos un maravilloso. Estou concentradísimo. Estamos ás portas do Día dos Enamorados. Ti eres unha persoa romántica? Eu sí. Sí, romántica. En que eres romántico? En todo. Por exemplo?